Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información nesta xornada de xoves día 12 do mes de marzo na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe imos a falar de novo do aniversario do Colexio Cruce, que será este próximo sábado, onde se esperan máis de 600 persoas para celebralo. Falaremos tamén de unhas xornadas, ou mellor dito, un servicio de orientación e asesoramento que atoparán no Centro de Día de Cerceda, no Acevedo. Falaremos de novo a inscripción para un novo partido de baloncesto do Básquet Coruña para xóvenes de ata 18 anos. Pasado mañán sábado hai sábados de baile, tamén falaremos da exposición de arte gráfica que se pode ver nas salas de exposicións Xosé Neira Vilas e tamén de unha exposición sobre a Vía Verde e tamén de unha xornada de sensibilización que haberá con motivo da Vía Verde. Recordamos unhas axudas que poden solicitar, axudas líder para empresas ou emprendedores no rural e de un curso de socorrista que se vai a facer aquí en Cerceda de xeito, en este caso, intensivo na Semana Santa. Estamos a xoves, sabemos o calendario deportivo dos nosos equipos, repasaremos os partidos e pecharemos co tempo, donde para mañán teremos a entrada dunha fronte pouco activa que traerá de novo nubes e posibles precipitacións. Este próximo sábado, día 14 de marzo, se vai a celebrar no Colexio Cruce de Cerceda o 50 aniversario. É unha data deste ano 2026 onde se produce ese 50 aniversario, porque fora lá para o ano 1976, cando se deu a orden ministerial da execución deste centro escolar. E para elo se vai a organizar diferentes actos, pero o máis destacado será o deste sábado, día 14 de marzo, que comenzará sobre a 1 da tarde cos discursos institucionais e despois terá lugar xa música e un xantar popular. Decir que só será posible acceder ao recinto co ticket adquirido previamente no centro ou por invitación, xa que o aforo está limitado, estamos falando de unhas 600 persoas. Por cuestións de seguridade, o acceso está limitado. Actualmente as entradas xa están esgotadas e en caso de que se produxera algunha devolución, se lles comunicaría ás persoas anotadas que están en listaxe de espera. As persoas convidadas, as que non se lles entregou a entrada física, terán a súa disposición nos accesos ao recinto. Se non chove, o acceso realizarase polo portalón principal e pola porta da piscina. Se chove, a entrada se fará polo pabillón. Non se vai a permitir o acceso en coche ao recinto agás no caso de persoas con mobilidade reducida. A apertura de portas será ás 12:15 para que o evento comence sobre a 1 cos discursos institucionais. Logo a 1:30 comenzarán as actuacións musicais. A continuación haberá un xantar de convivencia e tamén actividades paralelas, cunha exposición de fotos, mural histórico, visitas guiadas ao interior do edificio, etc. A festa rematará ás 6 da tarde. O evento se desenvolverá principalmente de pé, pero haberá cadeiras disponibles para persoas maiores ou con problemas de mobilidade. Lembramos que está prohibido fumar en todo o recinto escolar. Agradecen dende a organización a colaboración de todas as persoas asistentes, seguindo as indicacións do persoal da organización, xa que se trata dun evento moi grande para un centro pequeno, polo que piden comprensión se xurde algún pequeno imprevisto organizativo que tratarán de resolver o mellor posible. Para calquera dúbida ou aclaración poden chamar si queren o centro escolar, Colexio Cruce ou por correo electrónico. Máis temas. Imos a falarlles agora de non só deste aniversario, sino que imos a falarlles tamén a día de hoxe da concentración. Unha concentración que haberá en Cerceda chamada Parar a Guerra. Para este venres, día 13, ás 8 da tarde no campo da Feira de Cerceda, hai convocada unha concentración para parar a guerra en Oriente Medio.
Parar a Guerra é unha plataforma cidadá que integra unha rede de organizacións sindicais, UGT, Comisións Obreiras, organizacións políticas e persoeiros da cultura de España, como poden ser Almodóvar, Bardén, Miguel Ríos, etc. Se van a mobilizar para exixir o fin dos conflictos armados. Eso será no campo da Feira de Cerceda este día 13, este venres ás 8. Falamos de unha nova inscripción para un novo partido de baloncesto. O sábado, día 11 do próximo mes de abril, o Concello de Cerceda, en colaboración co equipo Básquet Coruña, volve a invitar a xóvenes ata 18 anos a ver o partido de baloncesto entre o Básquet Coruña e o Obradoiro de Santiago, ambos na segunda categoría do baloncesto nacional e xogando por recuperar voltar a Liga ACB. O Básquet Coruña vai primeiro destacado na clasificación, pero segundo vai o Obradoiro, o equipo de Santiago, que será e tentará conseguir a vitoria contra o Básquet Coruña. O partido en todo alto, o día 11 de abril, será ás 7 da tarde. 11 de abril ás 7 da tarde no Coliseo da Coruña. A inscripción xa está aberta, pero as plazas son limitadas. É gratuito. Poden inscribirse a través dun enlace web que atoparán na páxina web do Concello, www.cerceda.org, ou nas súas redes sociais. Se teñen algunha dúbida, poden chamar ao teléfono 981 68 50 01. Falámosles agora de sábados de baile. Este sábado que ven, día 14, será unha nova edición de sábados de baile, que será no edificio local, no local social de Cerceda, no edificio do Museo do Moucho, na primeira planta. Ali estará o dúo Caramelo, este sábado de 7 da tarde a 10 da noite, o dúo Caramelo no local social de Cerceda, sábados de baile. Mais temas, o Centro de Día e Fogar Residencial de Cerceda organiza un proxecto comunitario de orientación e asesoramento dirixido a familiares de persoas maiores dependentes. Este proxecto comunitario ofrece a quen queira orientación, asesoramento e apoio psicosocial a familiares de persoas maiores dependentes para mellorar a súa calidade de vida, facilitar o cuidado no fogar. Incluye información sobre recursos, formación en cuidados, acompañamento emocional e xestión de axudas para reducir a sobrecarga do cuidador. Se basea en saber escoitar, apoiar e acompañar. Para elo, aínda que é gratuito, teñen que pedir cita previa. Poden chamar ao teléfono do Centro de Día, que é o 981 68 52 09. Falámosles agora de unha exposición que hai sobre a Vía Verde, tamén de unha xornada de sensibilización. En concreto, mañán venres día 13 ás 10 da mañán, no Viveiro de Empresas de Cerceda se acollen unhas xornadas de sensibilización sobre un plan de actuacións ante o risco de inundacións na Vía Verde. E, por outra parte, xa se pode visitar unha exposición nos accesos ao albergue da estación na parroquia de Queixas, unha exposición que repasa ali in situ, fora, en exterior, unha exposición que repasa en detalle as rutas da Vía Verde Compostela Tambre-Lengüelle, posta en marcha pola Diputación da Coruña, que amosa de xeito expositiva para acercar e promover a vía máis longa de Galicia, composta por diferentes paneis informativos e ubicada na estación de Cerceda en Queixas. A Asociación de Concellos da Vía Verde Compostela Tambre-Lengüelle impulsa este proxecto expositivo para amosar unha nova identidade gráfica, a apertura de perfis oficiais en redes sociais e tamén Wikiloc son outra das actuacións xa levadas a cabo co obxectivo de promover e difundir a Vía Verde. Percorrer este camiño é sumerxirse nun viaxe no tempo seguindo o eco das locomotoras de antaño percorrendo estes mismos lugares. Así comeza esta exposición que quere recoller o espírito da vía e promovela entre diferentes públicos, como familias, amistades ou persoas de maior idade. Nos paneis informativos se recollen as características da vía, as opcións para visitar durante o percorrido e tamén a súa historia. A Vía Verde, que se estende actualmente por os concellos de Oroso, Ordes, Tordolla e Cerceda, seguindo o curso do río Lengüelle e recuperando xa 26 kilómetros das antiguas vías do ferrocarril. É unha opción inmellorable para aqueles interesados no ocio, no sendeirismo ou no turismo de natureza.
Outra exposición que poden ver é a o 19º Premio Internacional Jesús Núñez de Arte Gráfica. Esta exposición, donde se amosa ese premio por parte da Diputación da Coruña, pode verse na sala de exposición Xosé Neira Vilas, que está na Biblioteca Municipal de Cerceda. Está aberta ata o día 19 de marzo, pode verse os luns de luns a venres polas tardes de 3 a 8 e os sábados polas mañáns de 10 a 12 na Biblioteca Municipal de Cerceda. Como xa lle anunciábamos onte, falamos de un curso de socorrista. A Mancomunidade de Ordes e a Federación Galega de Salvamento organizan en Cerceda un curso intensivo de socorrista para a Semana Santa. O límite é de 20 plazas que acadarán a certificación oficial recoñecida pola Xunta de Galicia e a inscrición no Rexistro Profesional de Socorristas. Para inscribirse hai que ter un mínimo de 18 anos, hai que ter a ESO e pasar unhas probas previas que serán o venres 20 de marzo. O precio para os empadroados nalgún concello da Mancomunidade é de 150 euros. Para os non empadroados o precio de 650 euros. O último día para inscribirse será o martes 17 de marzo. O martes da próxima semana. Poden inscribirse a través do teléfono 981 97 71 20 ou a través do correo electrónico fesga@gmail.com. O curso comenzaría o venres 27 de marzo. Tamén se convocaron unhas axudas líder para empresas ou emprendedores no rural. Se informa que xa está aberta a convocatoria das axudas líder destinadas a apoiar investimentos de empresas e persoas emprendedoras no rural. Si se ten unha idea ou queren modernizar un negocio, ten que ser esta unha oportunidade perfecta, xa que van destinadas á creación ou modernización de pequenas empresas. Pódense invertir estas axudas en maquinaria nova, inmobles, digitalización, transformación agroalimentaria ou forestal. Para pequenos proxectos agrarios complementarios. A cuantía das axudas poden chegar ata os 120.000 euros por un proxecto productivo e ata 18.000 euros para novas persoas autónomos, por exemplo, co bono activa rural. Quen pode solicitalo? Pois aquelas pequenas empresas de menos de 50 traballadores con un volumen de negocio anual que non supere os 10 millóns de euros. Tamén para persoas emprendedoras que inicien unha actividade que non sexa agraria dentro do mundo rural. Os plazos, pois, remata ata o 6 de abril, teñen de plazo, ata o 6 de abril, e teñen que facelo obligatoriamente por vía electrónica, pola sede electrónica. Se teñen calquera dúbida, poden chamar ao teléfono do Concello 981 68 50 01 e que lle pasen ca oficina que dirixe Belén Viqueira. En canto aos deportes, os partidos da fin de semana, estamos a xoves, pero xa hai algúns que se disputan a xornada de hoxe e outros para sábado e para domingo. En canto a primeira categoría Galicia, o Queixas vai a xogar de novo na Costa da Morte, en Camariñas. Camariñas Queixas. O partido é o domingo ás 5:30 da tarde no campo municipal de Camariñas. Camariñas Queixas, na primeira Galicia, o domingo ás 5:30. Na terceira categoría Galicia, o partido máis interesante é o Bisantoña Atlético Cercedense. Primeiro clasificado contra un terceiro clasificado a pouca distancia de puntos, oportunidade para o Atlético Cercedense de acercarse máis ao ascenso. Bisantoña Atlético Cercedense. O partido é o domingo ás 4:30 da tarde no campo das Brañas. Hai un Rodís Bergantiños que se xogará o domingo, Rodís Bergantiños B, se xogará o domingo ás 4:30 no campo das Tinajas en Encrobas, e o San Martiño xoga na casa contra o Bizoño B. San Martiño, Bizoño B, o partido é o domingo ás 12:15 da mañán no campo do Roxo de Herba Natural. En canto ao fútbol femenino, retoma a competición, o líder Atlético Cercedense recibe na casa o Sporting Meicende. O partido é o domingo ás 6:15 da tarde no campo do Roxo de Herba Natural. Os xuveniles xogan en Paio Saco, loitando por manter a categoría Paio Saco Atlético Cercedense. O partido é o sábado ás 6 da tarde no campo da Porta Santa. Para a súa parte, os cadetes que van líderes reciben a casa o 11 Caballeros B o domingo ás 10:30 no Roxo.
Os infantís non teñen xornada nesta ocasión, mentras que os alevíns, o equipo A, xoga na casa. Atlético Cercedense Alevín A, Sporting Cambre B. Van a xogar xa hoxe xoves ás 6 da tarde no Roxo. O equipo B xoga o sábado. Atlético Cercedense Alevín B, Sada D. Xogan este sábado ás 10 da mañán no Roxo. Os benxamíns, o equipo A, Atlético Cercedense Benxamín A, xoga na casa contra o Paio Saco, o sábado ás 12:10 no Roxo. Tamén xoga na casa o equipo B, Atlético Cercedense Benxamín B, Bisantoña, o sábado ás 10 da mañán no Roxo. Os prebenxamíns tamén xogan na casa Atlético Cercedense Prebenxamín, Unión Campestre, o sábado ás 11:05 no Roxo. No fútbol de veteranos, o líder San Martiño na segunda división de veteranos recibe o Sporting Map. San Martiño Sporting Map o domingo ás 10 da mañán no campo de Pontepedra en Cabaleiros. O Cerceda xoga na Coruña a Capela Cerceda, sábado ás 5 da tarde na Capela. E na segunda B de veteranos hai un Mercurio Rodís que xogarán o sábado ás 6 da tarde en Iñás. En canto tempo, unha fronte fría vai a chegar mañán a Galicia nas primeiras horas deixando precipitacións que comenzarán pola mañán polo oeste e que irán chegando ao resto da comunidade co avance do día. Pola noite a cota de neve estará alrededor dos 1000 metros e as temperaturas mínimas non experimentarán cambios significativos, mentras que as máximas sufrirán un moderado descenso. Os ventos van a soprar do suroeste pola mañán rolando a noroeste cara á noite. Serán moderados en xeral con intervalos de fortes no litoral norte. Co tempo rematamos o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio, donde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos. Na televisión está Manuel Eirís, na redacción en que nos falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.